Queredes conocer a nosa biblioteca? Sabedes por que se chaman Sonfarias? Pois estar atentos. Viaxamos ao curso 2009-2010. Estaba revisando e organizando libros nos andeis, cando de súpeto, como unha especie de chispazo, destacou un libro en especial, El estanque de las libélulas. E as palabras da contraportada chamaron a miña atención. Juan Farias, nacido en Serantes, A Coruña. Joan Farias naceu en Ferrol. Alerta, alerta! E non sen sabelo. Joan Farias naceu en Ferrol. Pero isto é maravilloso. Esta casualidade foi o inicio de todo, xa que desde había tempo buscábamos o nome dun escritor galego para a nosa biblioteca. Acabábamos de topar a persona adecuada, un escritor da súa talla e nada na nosa terra. Mellor imposible. Puxémonos en contacto coa asesoría de bibliotecas de Santiago para que nos orientasen un pouco. Dalí dirixíronos a Xavier do Campo. Alá, Xavier do Campo, esta ben pensamos. Pois chamámoslo, e así foi. Falar con el foi como estar tomando un café cun vello amigo. Por teléfono e na distancia parecía que nos coñecésemos. Foi cariñoso e entusiasta ante a idea de poñerlle Joan Farias a un espazo tan importante do centro. E el foi tamén quen nos deu o número de teléfono de Lourdes, a súa compañeira, a súa muller. Non vos preocupedes, díxome, estará encantada de falar con vos. Pois, ala de novo, con algo de inseguridade, pero cheos de esperanza. Chamamos ao teléfono de Villaviciosa, de Odón, que nos era Xavier, e unha voz doce contestou a chamada, A pregunta foi bastante directa e a explicación sinxela. Somos un pequeno colexio de Serantes que queremos poñerlle a nosa biblioteca o nome de Joan Farias. A saúde de Juan estaba delicada, así que oín como Lourdes lle explicaba e transmitía a miña pregunta, e a contestación foi un sí, rápido, rotundo, e crin sentir que feliz. A partir de aquí, comeza a historia. O 25 de outubro de 2010 é unha data moi importante para o noso cole, xa que nunha emotiva celebración puxémoslle nome á nosa biblioteca, Biblioteca Joan Farias. Por motivos de saúde, ese día Juan Farias non puido acompañarnos, polo que foi Paco Martín, Xavier Sedín e Xavier do Campo que protagonizaron un acto cargado de cariño, recordos e bo humor. Aquel día abrimos as portas da comunidade educativa e asistiron exalumnos e alumnas, mestres e mestras, presidentes e expresidentas da AMPA, encargado do comedor, representantes do Centro de Formación do Profesorado de Ferrol, representantes de todas as asociacións de vecinos da nosa parroquia, a Conselleira de Cultura e ata a alcalde do noso concello. Como vos podedes imaginar, foi unha festa por todo o atro, na que destacamos un acontecemento moi especial, a plantación dunha maceira, a nosa maceira de Joan Farias, símbolo do libro Desde o corazón da mazá. Desde ese momento, moitos son os cambios e renovacións que se levaron a cabo para dar forma á biblioteca actual e que fixeron deste espazo un lugar acolledor, onde leer, descubrir, curiosear, imaginar, xogar, aprender, charlar, debatir. Como podedes supoñer, a biblioteca é o corazón do cole, de onde nacen moitos dos proxectos que se levan a cabo no noso centro. Pero, queredes saber a última modificación? A incorporación dun novo espacio de traballo para dar rienda ao sol de creación, un espacio maker centrado no traballo con recursos tecnolóxicos e xogos de construcción. Ahora entrade connosco os ensinamos a biblioteca. esta é a entrada principal. Aquí albergamos a zona de xestión e contamos cun punto de consulta para buscar os libros, autores ou materiais que desexemos encontrar. Tamén están os libros de teatro, poesía e cómic. Os máis importantes, os que pertencen á nosa sección especial de Joan Farias,
As nosas profes andan a caza e captura deles. Agora chegamos á zona de lectura tranquila, onde están os libros dos máis pequenos, os pre e os primeiros lectores. Nesta parte temos os libros de ficción para os autónomos e expertos, tanto en galego como en castelán. Pero ademais está a zona da que antes falábamos, a zona maker. E pasamos ao terceiro e gran espazo, a zona de consulta, onde podemos encontrar toda a información do mundo, xa que temos a nosa disposición todos os libros de non ficción e tamén os ordenadores que completan as nosas búsquedas e poden chegar máis alá se o necesitamos. Os diccionarios, as obras de generalidades, os de pensamento, religión, costumes, medicina, historia, biografías, arte, ciencias naturais. Todos eles están aquí. Como podedes observar, tamén temos unha zona de lector informal, outra de traballo en equipos e 2 cómodos sillóns por se queremos escoitar música. Xa casi estamos acabando. Diso nada. Chispa que te esquecía. Ele é a nosa Chispa, unha bruxiña alegre, pequena de gordeta, a que lle encanta ler, xa que os libros son a súa vida, e a encargada de encher de libros os andeis da nosa biblioteca. E Roy, o seu incondicional amigo, que nos explica como temos que coidar os libros. E agora sí que sí, queremos vos ensinar o estado de Chispa. Acompañádenos que isto tampouco vos lo podedes perder. Hai un lugar que non nos cabe na biblioteca, así que temos un pedaciño de biblio lonxe dela. Lonxe sumides cunha reina, cerquiña sumides co corazón. Benvidos ao mercado de Chispa. Neste lugar facemos da nosa aprendizaxe unha experiencia creativa e vivencial. Traballamos facendo cálculos, medindo, pesando, comprobando tickets dunha compra, lendo etiquetas e aprendendo sobre os valores nutricionais. Unha educación basada nos hábitos saudables de alimentación e consumo. E todos os libros relacionados coa educación nutricional están aquí. Pois esta é a nosa biblioteca. A Biblioteca Joan Farias. A Biblioteca do Cole de Pazos. Feita co esforzo dunha pequena comunidade educativa. Desejantes. Terra que brun nacer. Para ti. Coge un poema y súbelo, verso a verso, hasta llegar a la intención del poeta. Abre una novela y camínala, página a página, hasta que te sientas parte de las desventuras de un hambriento o de la fama del capitán que volvió de las estrellas. Carga con tus dudas y entra en la biblioteca. Ahí están las respuestas de que dispone el hombre. No son todas las que el hombre quisiera, pero de momento es lo que hay. Lee, muchacho, llena las maletas, pero no por eso dejes de correr, brincar y reír, cantar y enamorarte. La vida también es un buen libro y merece la pena leerlo con alegría. Juan.